Muy buen día a todos y a todas. Vamos a dar comienzo a esta sesión ordinaria con el primer punto de orden del día, que es aprobación del borrador de acta de la sesión anterior, que fue el 28 de junio. No sé si hay algún tipo de observación, comentario. Procedemos a votación. ¿Votos a favor del borrador de acta de la sesión del 28 de junio? Queda aprobado por unanimidad. Segundo punto de orden del día. Delegación de competencias del Concello de Aguarda a favor de la Diputación para desenvolver las facultades íntegras de gestión, inspección, liquidación y recaudación de diversos ingresos de derecho público. No sé si hay algo a comentar. No. Procedemos a votación de este segundo punto de orden del día. ¿Votos a favor? Queda aprobada por unanimidad. Tercero punto de orden del día, aprobación de prórroga del contrato correspondiente al Servicio de Conservación Ordinaria de la Red Viaria de la Diputación. No sé si hay alguna intervención por parte de los grupos. No habiendo, procedemos a votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Queda aprobada por mayoría de 18 votos. Abstención PSOE. Abstención PSOE. Cuarto punto, aprobación de reajuste en el financiamiento del procedimiento abierto convocado para contratación del Servicio de Conservación Integral de la Red Viaria de la Diputación. ¿Alguna intervención por parte de los grupos? No habiendo, procedemos a votación. ¿Votos a favor? ¿Abstenciones? Queda aprobada por una mayoría de 18 votos a favor. Quinto punto de orden del día. Aprobación inicial del expediente de modificación de créditos número 3/24. Tenga palabra o voceiro del Grupo Provincial del Partido Popular, Jorge Cubela López. Muy bien, muy buenos días, presidente, compañeros, compañeras. Comenzamos este punto explicando que este expediente incluye créditos extraordinarios por importe de 4,7 millones de euros y suplementos de créditos por importe de otros 4,7 millones de euros. Financiándose con cargo a los créditos extraordinarios 3/2024 a siguientes actuaciones. Adquisición do Teatro Fraga, 4,6 millones de euros. Convenio con Mondariz Balneario para reconstrucción de muro de contención no río Sabriña, 69.500 euros. Convenio con Concello de Oia, consolidación de muro de contención de camino Oia Cabreiriza, 17.100 euros. Convenio con Salceda de Caselas para actuación en Cerquido, 28.800 euros. Convenio con Concello de Tui, paso sobre o regato Coterei, 19.200 euros. Os proxectos de reinvestimentos dos concellos de Mondariz Balneario, Oia, Salceda de Casedas e Tui financianse con baixas por anulación con cargo o programa Danos por Inundacións, na parte correspondentes aos sobrantes ou baixas na execución de investimentos dos concellos sinalados. A parte correspondente a adquisición de inmobles financiase con aforro propio procedente de exercicios anteriores, é dicir, con remanente líquido de tesourería para gastos xerais. No expediente de suplementos de créditos 3/2024 financiase as seguintes actuacións. Para actividades culturais, 21.000 euros. Para turismo, patrocinios, 7.000 euros. A concellos, investimentos en convenios con Pontevedra, actuacións na Rúa 12 de Novembro, 500.000 euros. A concellos, investimentos en convenios co Concello de Vigo, para rampas mecánicas en Pintor Colmeiro, actuación en Marqués de Valterra e humanización na Rúa San Roque, 4,2 millóns de euros, que fan un total de 4,77 millóns de euros. As subvencións a empresas culturais financianse con baixas da aplicación da partida destinada a gastos diversos e actividade de cultura. Os convenios de investimentos nos concellos de Vigo e Pontevedra financianse con sobrantes ou baixas correspondentes a actuacións de convenios de exercicios anteriores. O resto do suplemento de créditos financianse con maiores ingresos sobre o orzamento inicial compensando a liquidación negativa pendente de 2020. Asimesmo, apróbanse a modificación do anexo 2 das bases de execución. Neste expediente, que se exporá ao público para os efectos de reclamacións por un pedido de 15 días hábiles contados dende o día seguinte da publicación do anuncio no BOP, terá unha aprobación inicial do expediente de modificación de créditos número 3/2024. Máis nada, presidente. Moi ben, moitas grazas. Ten a palabra don César Mosquera, do Bloque Nacionalista. Grazas, señor presidente. Bo día a todos e a todas. Estamos ante unha modificación de crédito que boa parte podía ser
digamos, catalogada de ordinaria e que non debería haber maior problema, pero, por desgracia, sí o hai. Sí o hai, creo que de cuestións moi relevantes. Levo escoitado, han chegado ondas de varias fontes de que hai certa preocupación entre os concellos pequenos e non tan pequenos porque esta diputación pois está metendo moitos cartos en Pontevedra, en Vigo. Vaya por diante que non son nin no concello de Pontevedra, ou sea, nin a través do concello de Pontevedra, nin a través do concello de Vigo, senón que dá a sensación de que vicepresidente, pois queren exercer, en certo modo, de alcaldes ou alcaldesas a conta dos fondos da Diputación. E, polo tanto, esta casa pois se dedica a meter recursos, non, en actuacións que a veces non son nin queridas polos concellos. Esta dinámica xa vivimos hai anos, acórdome perfectamente que ese tipo de funcionamento en Pontevedra, digo, porque teño máis datos, tanto Pasarón como o sexto edificio, ese edificio castelao do museo, lle iban a costar a esta diputación sobre 9 millóns de euros, deixaron o concello fora, porque así parece que iban a lucir máis, e resulta que ao final se foi a máis de 30 millóns e tuveron que rematar pedindo papas ao concello e pedindo a súa colaboración. Non? Me parece que están outra vez nesa dinámica que, por certo, xa o último presidente do PP desta diputación, o señor Louzán, pues, aprendeu a lección e non volveu a meterse nestas, non, en este tipo de actuacións. Non? Mal asunto. Quer dizer, eu, cando foi aquí o Pleno de Constitución, dixe que traer as guerras de Vigo aquí era negativo, era un error. Xa o teñen corregido. E isto é traer outra vez as disputas de Vigo aquí. Non é outro error que van ter que resolver de alguna maneira. Xa, para completar o panorama, resulta que non é nin esta diputación a que anuncia a compra do Cine Fraga, senón que resulta que é o señor Rueda, que se quería comprar, que o comprara, pero resulta que o compromiso desta diputación non sei a canto se vai a ir, porque está no capítulo 6, ou sea que vai ser, ou sea que son 4,6 agora, máis a rehabilitación, que van a ser varios millóns, máis, despois, telo aberto e funcionando, que probablemente pase de 1 millón ao ano. O sea, que esta diputación está comprometendo moitos millóns de euros, para algo que incluso, repito, nin o propio concello o quere na forma en que está ou en que está diseñado. Francamente, creo que é un error, xa teñen decidido, ademais, creo que é un error, pero é un error grave e que están, digamos, recuperando dinámicas que xa na última etapa do PP non o facía, porque se deu conta que era un gasto, o sea, que detraía fondos para outras finalidades máis propias do que é unha diputación ou do que é esta diputación e que crea, digamos, a futuro problemas que, claro, se os diñeiros van para un lado, non van para outro. Co cual, xa sabemos a preocupación que teñen os concellos que non son Pontevedra e Vigo son reais, tal como está a dinámica, tal que a dinámica que ustedes impuxeron nesta casa. Son reais, pero non porque o concello de Pontevedra e Vigo, por lo menos o de Pontevedra non levou ni un euro máis do que en principio se falara de 2,5 millóns ano, subeuse a todo menos a Pontevedra e Vigo. Claro, ese tipo de actuacións, repito, foron un fracaso e unha fonte de problemas no pasado e, temome, o tempo dirá que van ser unha fonte de problemas no futuro, porque a estar facendo, digamos, actuacións en paralelo ou contra o criterio do concello respectivo, pois é algo que non dá bons resultados. Non o dá, non o dou nunca, e dubido que o vai a dar neste caso. Por lo tanto, eu sentindo moito, e digo sinceramente sentindo moito, porque nos gustaría poder votar a favor, non podemos avalar esta modificación de crédito, non tanto polas cantidades, polos axustes, que hai que agradecer, por exemplo, que se faga, vamos, o da prórroga, non eses cambios de destino, en eso, pero así non podemos. Grazas.
Gracias, señor Mosquera. Vamos a proceder entonces a votación de este punto número 5. Aprobación inicial del expediente de modificación de créditos número 3/2024. Votos a favor. Abstenciones. Votos en contra. Queda aprobado por una mayoría de 14 votos a favor. Pasamos al punto 6 de orden del día, que es resolución de reclamaciones presentadas contra el acuerdo de aprobación inicial del expediente de modificación del cadro de personal del Consorcio Provincial de Pontevedra para prestación del servicio contra incendios, asesoramiento y aprobación definitiva del mismo. ¿Si hay alguna intervención? No habiendo, procedemos a votación. Votos a favor. Abstenciones. Queda aprobada por una mayoría de 14 votos a favor. Punto número 7 do orde do día, aprobación da adenda número 2 para adecuación financiera do convenio de colaboración entre o Concello de Vigo e a Deputación para a execución dun plan de mellora da movilidade urbana sostible na cidade de Vigo 21-23, recuperación do sistema dunar na Praia de Samil e mellora da cubrición do patio do colexio CEIP Javier Sensat. Ten a palabra doña Luisa Sánchez, do Grupo Provincial do Partido Popular. Sí, presidente. Buenos días a todas y a todos. Como antecedente, es decir, que el 25 de octubre del 2021 se firmó un convenio de colaboración entre el Concello de Vigo y la Diputación Provincial de Pontevedra para llevar a cabo el Plan de Mejora de Movilidad Urbana Sostenible en la ciudad de Vigo en los años 21 a 23, recuperación del sistema dunar en la playa de Samil y mejora de la cubrición del patio del Colegio Javier Sensat. Para esta financiación hubo 15,79 millones de euros con diferentes partidas. La humanización de Martínez Garrido, 1,2. Vigo Vertical, la calle Juan Ramón Jiménez, Romil, Hispanidad, 1,3. El Vigo Vertical también travesía de Vigo Aragón, 930.000 euros. Vigo Vertical, Jacinto Benavente, Torrecedeira, 1,2 millones. Recuperación del sistema dunar de la playa de Samil, 4,55 millones. La humanización de San Roque, Gregorio Espino, 1,4 millones. Castelao, Rotonda Barco y Darío Durán, 1,55 millones. El plan de mejora de Firmes en Viais Municipais, 3,1 millones. Y la cubrición del colegio, 361.000 euros. La Diputación Provincial de Pontevedra se comprometió a aportar 10,7 millones de esos 15,7 con cargo a las anualidades del año 2021, 2022 y 2023. Y el Concello de Vigo se obligaba a aportar hasta un máximo de 5 millones con cargo a las mismas anualidades de su presupuesto. Las inversiones debían ejecutarse y finalizarse con fecha 31 de diciembre de 2023, fijándose un plazo de justificación hasta el 30 de abril del año 2024. El 28 de junio del año 2023 se firmó una adenda número 1 a este convenio por aumentar el presupuesto de las actuaciones en una partida de 4.303 euros que asumiría el propio Concello de Vigo y al mismo tiempo se prorrogó el plazo de vigencia definitivo hasta 31 de diciembre de 2024. La Comisión de Seguimiento del Convenio se ha reunido en abril, junio y julio de este año 2024 para buscar una solución para que no se pierda la financiación de 3 convenios en concreto que aún no se han iniciado y que, por tanto, no sería posible tenerlos ejecutados a 31 de diciembre de 2024, que es precisamente cuando finaliza el convenio actual. El acuerdo que se ha alcanzado ha sido minorar el convenio actual de los presupuestos de estas 3 actuaciones y formalizar 3 convenios independientes por las 3 obras y los 3 proyectos que se van a iniciar por parte del Concello de Vigo. De tal manera que se han detraído de esos 15,7 millones del convenio 6,24, precisamente de los cuales 4,2 se corresponden con la Diputación y 1,99 con el convenio con la aportación de Vigo.
El número de actuaciones objeto del convenio, conforme a esta adenda de 28 de junio, se reduce en 5, como decía, con un cuadro de financiación para los tres proyectos que son Romil Hispanidad, Marqués de Valterra, Torre Cedeira, Gregorio Espino, Rúa Ruiseñor. En conclusión, en base a lo que estamos exponiendo y el interés público que representa esta actuación para la ciudad de Vigo, para sus vecinos y el resto de posibles visitantes de la ciudad, visto que el convenio se encuentra vigente y que la adenda solicitada no excede los límites establecidos por la legislación vigente, vista estas circunstancias, se aconseja, puesto que no se perjudican derechos de tercero, que se informe favorablemente la adenda número 2 a este convenio. Y se eleva a este pleno la propuesta de aprobar esta segunda adenda para la adecuación financiera del convenio y en el caso de que el concello no justifique el gasto realizado en el plazo correspondiente, pues iniciará un procedimiento de pérdida de derecho de cobro, no pudiendo utilizarse el crédito sobrante para conceder otras subvenciones al concello de Vigo. Facultar a la presidencia para formalizar dicha adenda mediante su firma y dar traslado del presente acuerdo al concello de Vigo, a la intervención, al servicio de cooperación y al gabinete de presidencia y gabinete de prensa. Muchas gracias, Luisa. Non sei se hai algunha outra intervención por parte do outro grupo. Non habendo, procedemos á votación deste punto número 7, que é a aprobación da adenda número 2 para a adecuación financiera do convenio de colaboración entre o Concello de Vigo e a Deputación para a execución dun plan de mobilidade urbana sostible na cidade de Vigo 21-23, recuperación do sistema dunar na Praia de San Mil e mellora da cobrición no patio do Colexio CEIP Javier Sensat. Votos a favor? Queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, número 8, modificación do prazo de execución do plan de sostibilidade turística en destino do destino Deza Tabeirós Terra de Montes, os camiños por dentro, no marco do plan de recuperación, transformación e resiliencia. Non sei se hai alguna intervención. Non habendo, votos a favor. Abstencións. Queda aprobada por unha maioría de 18 votos a favor. Punto número 9 da orde do día, moción do Grupo Provincial Socialista para volver a reclamar da Deputación Solidaridade para acoller nenos inmigrantes e aliviar a situación que se está a producir en Canarias. Ten a palabra dona Digna Rivas. Bo día a todos e a todas. Gracias, presidente. Como sabedes, o pasado mes de marzo esta Deputación aprobou unha moción do Grupo Provincial Socialista reclamando ofrecémonos para acoller inmigrantes africanos na residencia do Príncipe Felipe. Male a que a moción foi aprobada, non temos constancia de que o Goberno Provincial a teña cumprido. A día de hoxe non se aclarou se enviaron comunicacións ofrecendo estas instalacións ás entidades e administración que se recollían na moción. Estes días estamos asistindo, por desgraza, a un bochornoso espectáculo na que a dereita e a ultradereita rivalizan no rexeitamento aos menores inmigrantes, aos que mesmo se refiren co termo despectivo de mena sen o menor rubor. Mentres o Partido Popular regatea co número de menores que as comunidades que goberna están dispostas a acoller, ofrecendo cifras ridículas. Vox, o socio do Partido Popular, fai un discurso directamente racista e acaba por sair deses gobernos autonómicos, sen esquecer que o Partido Popular foi endurecendo o seu discurso sobre a inmigración nos últimos meses, chegando a competir directamente cos postulados de Vox na campaña electoral nas últimas eleccións catalanas. A vergoñenta realidade é que Galicia admitiu só a chegada de 26 menores inmigrantes dos 347 que as comunidades autónomas aceptaron acoller. Non esquezamos que en Canarias hai máis de 5.600 menores tutelados agora mesmo por estas comunidades, na que, por certo, cogoberna o Partido Popular. Son cifras realmente vergoñentas, que demostran un regateo intolerable con dereitos humanos destas persoas que nin sequera alcanzaron a maioría de idade e que contrastan co entusiasmo co que foron acollidos os refugiados ucraínos hai ben pouco.
Mientras todo esto sucede en España, a Deputación no puede mirar para otro lado, pues dispón de un centro, en este caso, o Centro Príncipe Felipe, orientado a educación y acogida a las personas menores de edad en situación de dificultades y de una residencia, en perfectas condiciones de habitabilidad con capacidad para 25 personas. Diante de todo esto, o Pleno insta a Deputación al cumplimiento del siguiente acuerdo. Primero, comunicar al Ministerio de Inclusión, Seguridad Social e Inmigración y al Ministerio de Infancia y Juventud a disposición de la Diputación de Pontevedra para acoger 25 nenos inmigrantes en la residencia de la ciudad infantil Príncipe Felipe. Dos, dar traslado de esta comunicación al Gobierno de Canarias, a FEM y a FEGAM. E tres, dirigirse a Presidencia del Gobierno de España y a Presidencia del Gobierno de Asunta de Galicia para expresar o apoyo de la Diputación la modificación de la Ley de Estranxería para regular por ley o reparto entre las comunidades autónomas las personas menores de edad inmigrantes con objeto de acabar con vergoñento regateo que se está a producir en los últimos años. Por ahora, nada más. Muchas gracias. Muchas gracias. Por parte do Bloque Nacionalista non intervén ninguén. Vale. Por parte do Grupo Provincial, Sandra, ten a palabra Sandra Bastos. Gracias, presidente. Gracias, presidente. Buenos días a todos y a todas. Neste ano de novo goberno, do que teño a inmensa honra de pertencer, non podo estar máis orgullosa do traballo feito e do que facemos cada día dende a entrega, o cuidado, a escoita e dende a máis profunda responsabilidade, como non pode ser menos e merece a nosa provincia. Pero son sincera cando se trata de pôr en valor unha parte desta deputación que ten unha especial relevancia. Príncipe Felipe, a cidade de Príncipe Felipe, é unha equipa humana que co sostén desta deputación fai con noso lema, tamén escollido tender pontes, teña nel un dos máis preciados valores. Protexendo, cuidando, formando, amparando a menores que se atopan en situación de risco ou desamparo. Dende os poucos días de idade hasta os 18 anos. Neste momento, Príncipe Felipe ten un 100% de ocupación. Entre os nosos nenos e nenas, entre os nosos adolescentes, contamos con 13 menores migrantes, sen ningún referente familiar. En canto temos algunha praza vacante, ponse inmediatamente a disposición da Xunta de Galicia. A Diputación de Pontevedra ofrece un programa que garante os seus dereitos, unha atención de calidade e cando, como nos casos que nos ocupan, estamos falando dunha situación de extrema vulnerabilidade que requiren unha protección especial pola súa dobre condición. Persoas menores migrantes sin referentes familiares, nenas e nenos en situación de desamparo, que ademais requiren dun plan individual onde se detalle o programa educativo, se contemplen medidas específicas de integración, necesidades específicas derivadas do descoñecemento da lingua e o nivel educativo de base que dificulta a súa integración escolar, a falla de acompañamento durante os seus traxectos migratorios e a distancia dos seus fogares, expoñen ya múltiples adversidades, véndose obrigados a abandonar precozmente a súa infancia para converterse en mozas e mozos en busca dun futuro mellor. Cando as circunstancias persoais dos nenos e nenas migrantes determinen a integración no país de acollida como a medida máis adecuada para protexer o seu interese superior, os recursos de acollida convértense no seu novo fogar. É unha residencia, non é un fogar. Crear unha segregación nunha residencia con 25 menores migrantes non vai propiciar o seu desenvolvemento nin a súa integración. A residencia conta con instalacións renovadas para atender a grupos nun curto espacio de tempo que acoden a cidade de Pontevedra a realizar diferentes actividades deportivas, culturais
unha residencia non reúne os requisitos, ademais de non ter os permisos para atender a nenas ou nenos en situación de risco ou desamparo. A Xunta de Galicia sempre colaborou cos acordos de acollida de menores procedentes de Canarias e Ceuta dende hai anos e ten a intención de seguir facendo, esgotando o máximo número de prazas disponibles na nosa rede de acollida e asumindo de forma mayoritaria o seu financiamento. Galicia acolleu nenos e nenas procedentes destes lugares no 2021, no 2022 e tamén aceptou a acollida correspondente aos anos 2023 e 2024. Porén, o Goberno galego leva meses agardando que cheguen 28 menores migrantes non acompañados que nos asignaron na crise migratoria do ano pasado. Pese a reiteradas peticións, seguimos agardando coas prazas preparadas para acollelos. En Galicia non existen centros específicos para menores migrantes, nin a Xunta considera aceitados ese tipo de recursos, nos tampouco. Optamos para acollelos de maneira repartida nos máis de 70 recursos ordinarios de acollida residencial. A Xunta de Galicia, xunto con outros mozos e mozas da súa idade, ten a obriga de facilitar a súa integración, lugares onde se lle ofrece unha atención complementaria, naqueles casos onde se precise, onde poden participar en programas socioeducativos, laborais de preparación para o tránsito á vida adulta, como os programas Mentor, e incluso poden ser acollidos en familias acolledoras. Se tivéramos un goberno de verdade en España, asumiría a súa responsabilidade, as súas competencias de política exterior, de interior e migratoria. Xestionaría esta emerxencia humanitaria con todos os instrumentos que lle permite a Unión Europea. Declararía a situación de emerxencia migratoria. Solicitaría o despliegue urxente do Frontes en Canarias. Remate, señora Bastos. Gracias, remato. Deixaría sin posicións e falaría coas comunidades autónomas e tería convocada a conferencia de presidentes. Moitas gracias. Gracias, señora Bastos. Ten a palabra doña Digna Rivas. Vamos a ver, señora Bastos, non contestou absolutamente a nada do que acabamos de levar en esta moción, e ben clariño o decía esta moción. O que sí é certo que vostede leva un ano en esta, no seu cargo, e tamén como ten que saber, como deputada, é que a Deputación Provincial de Pontevedra é a titular da Cidade Infantil Príncipe Felipe, a cal conta con un servicio, como estou dicendo, de acollemento residencial que ten como finalidade, e yo recordo, atender a que las persoas menores procedentes de familias con problemáticas de risco psicosocial que inicialmente abordadas polos servicios sociais comunitarios, que vengo a acabar de decir, dos concellos, exceden as posibilidades de intervención destes e non acadan os requisitos necesarios para que se produzca unha asunción de responsabilidade por parte da Xunta de Galicia. Este régimen residencial, como acaba de decir vostede, pon a disposición dos concellos da provincia un total de prazas, non? Pero vostede, o digo na moción, e volvo a repetir, en febreiro se abriu o plazo de solicitudes. Non se tivo en conta, en este caso, o acordo plenario no que se solicitaba en marzo a acollida de 25 persoas menores inmigrantes africanos, en este caso, que agora mesmo colapsan os recursos nas Illas Canarias, chegando a ser insostible. Esa é a realidade, señora Bastos. O Partido Popular festexaba este martes, o pasado martes, que se tumbaran dúas votacións no Congreso para aprobar a reforma da Lei de Estranxería. E o que é aínda peor é que non se molestasen en reunirse co Goberno de España para tratar de acordar unha solución, nin permitiron que esta quedase en riba da mesa, esa realidade. A pesar de que esta reforma xa incluía unha serie de elementos que plantexaba o Partido Popular e que incluso se leva aplicando dende hai meses, como a Declaración de Emerxencia Migratoria, que está vixente dende o ano 2023, ou a Garantía de Financiación para a Reforma do Artigo 35. Queda máis camosado que o Partido Popular de Alberto Núñez Feijóo vive baixo paraguas o señor Abascal, e a débeda que contraíron terán que justificala de algún xeito, porque todas e todos sabemos que a ruptura dos pactos de goberno acarresan moitas consecuencias aíndas por chegar. O máis vergoñento é a solución que propón Vox, que os devolvan as súas familias. A que familias? A onde? En que mundo viven os representantes da ultradereita? O Partido Popular pon por riba da solidaridade, por riba da humanidade que se requiren estes momentos como a este, pon por riba o discurso de Vox,
E a estrategia política xa que todo o que argumentan para non apoiar a reforma da lei de estranxería non son máis que excusas e mentiras, e o saben perfectamente. E o señor presidente da Diputación de Pontevedra débese tamén ao seu partido, unha vez máis. Prima as ordes chegadas dende Xénova antes que a solidaridade que sempre amosou a nosa provincia. Pois lembroslle que estamos a falar de menores que teñen os mesmos dereitos cos nosos fillos e fillas, lle pese a quen lle pese, e sen importar o seu lugar de nacemento. Moitas grazas. Ten a palabra de novo dona Sandra Bastos. Pero de feito xa estou afeita a iso tamén. Esta moción que traen vostedes aquí hoxe reflite o seu total descoñecemento da realidade e labor da residencia de Cidade Infantil Príncipe Felipe, que, como lle decía, a día de hoxe ten ocupadas o 100% das prazas conveniadas á Diputación de Pontevedra e á Consellería para atención de menores no sistema de protección. E, ademais da ignorancia da labor do centro, pon tristemente en evidencia a falla de responsabilidade e compromiso de atención precisa ás persoas agravada, neste caso, máis cando se trata de menores. E se falamos de socios, os socios teñen que falar vostedes dos seus, porque o Partido Popular non se doblegou a ningún e aceptou acoller a todos os migrantes. Estamos esperando ainda os do ano pasado. Con vostedes é imposible admitir unha norma e negociar despois, porque xa todo o mundo sabe que non son de fiar, que mudan de opinión, que desgraciadamente, o presidente do Goberno de España é a mentira personificada. O Partido Popular xa aceptou acoller aos menores na rexión son de goberna, como lle decía, sin aceptar chantaxes de ninguén. Non é así con este goberno en mans dun prófugo que manda en España, o que máis a odia, o que non quere saber nada dela, tendo a actividade institucional bloqueada, un presidente atrincherado na Moncloa, sen poder aprobar unha lei, ne un decreto pendente de render contas a justicia xunto ca súa familia, negociando só cos enemigos de España porque comparten o único objetivo común que teñen, que só é eles mesmos. Isto non é un goberno, o seu único fin é a supervivencia propia. O que viña, o que pretende a dar leccións de exemplaridade. Estamos a deriva e coa emerxencia de unha das crises migratorias que apela a conciencia do primeiro mundo. Urxe unha resposta global fronte a parches puntuales ou solucións inmediatas. O Partido Popular apoiará a reforma cando cumplan coas súas obrigas e responsabilidades. Non existe política migratoria, non se negocia, pero piden colaboración. Non existen solucións sencillas a grandes problemas, señores. A banda negocia no derradeiro minuto e non sabemos ben porque escoitamos que non se poñen o carro despois diante dos bois, perdón. A solidaridade, a responsabilidade, o compromiso non é publicidade, se exerce. O compromiso e responsabilidade se exerce. Non é o mesmo ser goberno que gobernar. Está claro, como decía o ben querido noso presidente Alfonso Rueda, Galicia é terra de acollida, que será sempre solidaria nos restantes territorios do país e do mundo. Somos terra de migrantes, remato, presidente, terra de migrantes e agora temos que ser terra de acollida. Tendemos pontes, cumprimos coa nosa palabra dada. Galicia ten o sentidiño no que hai que mirarse. Moitas gracias. Gracias, señora Bastos. Ten o último turno de palabra dona Tina Rivas. Señora Bastos, a realidade é a que, pero mire, que anda por riba onte, no Día Nacional de Galicia, o seu presidente do Parlamento, Santalice, reclama máis generosidade en España para abordar a presión migratoria. Non o digo eu, o di tamén do voso partido. Entón, o que está vostede dicindo, o sea, aquí, en este caso, Santalices, que para min o presidente do Parlamento, que aparte o coñezo persoalmente, di a realidade, di a verdade.
pero que o Grupo Provincial Socialista o que está solicitando o que está diciendo que abran a porta un futuro de esperanza, en este caso a 25 persoas menores de idade que teñen dereito a vivir, a alimentarse, a estudar, a ter un espazo onde dormir. Esa é a realidade, señora Bastos, nunhas condicións de higiene e de intimidade nas que agora non dispoñen porque conviven e comparten os escasos recursos con dos ateigados centros canarios. O Pleno do Congreso, e yo recordo, yo lembro, por si acaso non o veu, votou en contra de iniciar o trámite da proposición de lei para a modificación da Lei de Estranxería, registrada polo Partido Socialista e Sumar, co rexeitamento do Partido Popular, de Vox e Junts. É dicir, o Partido Popular, se hubiera abstido en este caso, non estaríamos en esta situación. O Partido Popular nega a solidariedade entre os territorios españois, pero reclama insistentemente que a Unión Europea apoie a países de primeira entrada como é España. E piden agora tamén unha conferencia de presidentes que xa se fixo a petición do Partido Popular no seu día. Piden que non se exceptúe a ningún territorio, pero é que a lei é igual para todos e se aplica para todas as comunidades autónomas. Piden a declaración de emerxencia e xa se aplicara a outros territorios. Demagoxia, esa é a política do Partido Popular. Na mentres hai 6.000 rapaces, e quero que me miredes e que miredes, e rapazas agardando en Canarias por unha resposta que mellora as súas condicións. Pese a que non se chegou a acordo para esta modificación, o Partido Provincial Socialista require que se volva a retomar todas as actuacións necesarias para que Pontevedra amose a súa solidariedade acollendo a 25 persoas menores de idade e que se realocen na normalidade residencial, en este caso, do Príncipe Felipe. Queda a solicitude feita outra vez. Rematou o seu tempo. Procedemos á votación deste punto do orde do día, o número 9, moción do Grupo Provincial Socialista para volver a reclamar da Deputación solidariedade para acoller menores inmigrantes e aliviar a situación que se está a producir en Canarias. Votos a favor, abstencións, votos en contra. Queda rexeitada por un número de votos da maioría de 14. Pasamos ao seguinte punto do orde do día, que é o número 10. Moción do Grupo Provincial Socialista relativa ao mantemento e bonificación do canon imposto aos concellos galegos adscritos a Sogama. Ten a palabra o deputado socialista Paco Ferreira. Moi bons días, presidente, bons días, deputados, en especial os alcaldes que estades hoxe aquí do plenario, porque para vos tamén vai esta moción. É unha moción das que xa estamos acostumados a traer e a reivindicar do Partido Socialista porque non deixa de ser un atropelo constante do Goberno da Xunta impóndonos competencias impropias aos concellos de tal maneira que nos afogan constantemente hasta tal punto que de seguir así vamos a ter que facer un ere. A Sociedade Xestora de Residuos de Galicia, Sogama, que xestiona os residuos de 295 concellos galegos, estableceu do ano 2019 a bonificación dun 10% do canon do lixo aos concellos que se comprometeran a reducir o volumen de lixo en bases lixeiros, así como a repercutir esta rebaixa nos recibos impostos á veciñanza. Desta proposta beneficiaron os concellos galegos que reduciron a cantidade do lixo xerado, cumprindo un dos principios fundamentales da xerarquía de residuos, polo tanto, facendo ben os deberes medioambientais. Na Lei de Acompañamento dos Orzamentos do 2023, coñecíamos a intención de Sogama de suprimir esta bonificación, amparándose no aumento de custos como a luz, o gas ou as súas instalacións, pero ante a resposta social por parte dos concellos que esta medida ocasionou, finalmente, o Goberno galego tuvo que recuar e sustituir esta medida pola bonificación do 15% condicionada esta vez especificamente á implantación do contenedor marrón ou o traslado recibos da rebaixa. Hai uns días, Sogama anunciou a eliminación desta bonificación do canon para os mesmos que quedan, para os meses que quedan do 2024, quedando a cantidade a abonar en 66,01 euros por tonelada para todos os concellos. É unha suba para 2025 de 78 euros tonelada de media. Para compensar esta suba, anuncia que disporá dos fondos de cooperación local,
o que reducirá en 12 euros esta suba, quedando finalmente en 66,05 a cantidade a abonar tamén para 2025. A verdade é que isto ten moito truco, non? É dicir, compénsanos por un lado e nos quitan por o outro. Nos quitan aquel fondo de cooperación local que, por certo, leva conxelado 14 anos. O motivo que alega a entidade para xustificar esta suba é o imposto estatal regulado da Lei 722 do 8 de abril de residuos e suelos contaminantes para a economía circular que provoca sobrecustos imposibles de asumir botando a culpa disto ao Goberno de España. A realidade é que esta lei ven regular un imposto que impón unha directiva europea do ano 18 que grava a incineración e o depósito en vertedoiro, por ser as formas menos recomendadas dentro do punto de vista medioambiental para a xestión de residuos, e que na actualidade son as formas preferentes de Sogama, incineración 60%, vertedoiro o 21%. Isto obriga a Sogama a ter que asumir o imposto pola súa obsoleta xestión, por non ter mudado en todo este tempo, desde o ano 2010, a forma de tratar os residuos. Pero a pesar desta carga impositiva, nos orzamentos da Xunta do 24 se estima que a empresa terá uns beneficios anuais aproximadamente de 300.000 euros, que, por certo, non son deficitarios. A Xunta non está a cumprir as recomendacións europeas no referente á xestión de residuos, e isto fai que esteamos hoxe lonxe de cumprir os objetivos de reducción de reciclase marcados. Desde o Grupo Provincial Socialista denunciamos esta situación e exiximos ao Goberno galego que mude as súas políticas de xestión de residuos para unha xestión descentralizada con plantas de proximidade, primando a reducción e a reciclase fronte á incineración e o depósito de vertedoiro, axudando económicamente aos concellos para a implantación de contenedor marrón ou formas análogas de tratamento diferenciado dos residuos orgánicos. E, por suposto, os graves concellos, non grave os concellos que levan desde o ano 19 facendo deberes incumprindo cumprindo os compromisos medioambientais. Por todo o sinalado anteriormente, queremos e propomos a este plenario o seguinte acordo. Primeiro, manter o canon actual imposto aos concellos galegos adscritos a Sogama de 66 euros por cada tonelada de residuos domésticos xestionados, máis o incremento correspondente ao imposto sobre o valor engadido, e tamén manter a actual bonificación do 15% deste canon unitario, cos mesmos requisitos, resultando así un canon bonificado de 56,10 euros por cada tonelada de residuo doméstico xestionado, máis o incremento correspondiente do imposto sobre o valor engadido. Axudar economicamente os concellos para a implantación de medidas que contribuyen ao reciclaje de bioresiduos, na medida de que boa parte dos pequenos concellos non dispoñan dos recursos para a implantación do colector marrón e, por tanto, quedan fora da bonificación do 15% do canon de Sogama. Implantar medidas urxentes para modificar a actual política de xestión dos residuos, primando a reducción e reciclaje fronte a incineración e o depósito de vertedoiros. Ampliar as plantas de bioresiduos existentes, como está provisto no plan de xestión de residuos urbanos de Galicia para favorecer a xestión. Agradecer o tempo dado, pero as mocións teñen que ser máis cortas. Moitas grazas. Non sei se por parte do Bloque Nacionalista algunha intervención. Ten a palabra do Partido Popular, don Jorge Cubela. Moi ben. Vou intentar facela dentro do máximo respeto ao Grupo Socialista e ao voceiro alcalde de Gondomar, compañeiro e amigo Paco Ferreira, que eu creo que tivo un lapsus cando dixo que esta era unha competencia impropia. Se algo deixa claro a lei de bases é que o lixo é unha competencia máis propia que ninguna. Bueno, vamos alá. No último ano e medio, Sogama asumiu un sobrecusto de 39 euros tonelada pola xestión dos residuos urbans que recibe e trata na súa planta derivado dun novo escenario provocado por 4 factores. 1. O imposto estatal sobre os vertidos e incineración. 2. A orde ministerial que elimina a retribución que recibía pola planta termoeléctrica de Cerceda. Esqueceuselle falar destas dúas cousas. 3. O imposto estatal de produción de enerxía. E 4. Ao fío de todo isto, traduciuse nun encarecemento de 21,9 millóns de euros do custo do servicio só no ano 23, asumido en solitario por Sogama. Debe ser que o Concello de Gondomar foi o único concello de España que non se encareceron os servicios que dá aos seus veciños. Ao fío desta moción resulta evidente, señor voceiro do Grupo Provincial Socialista,
que se descoñecen os requisitos inherentes á bonificación do canon aplicado por Sogama, xa que un deles era reducir a produción de residuos e incrementar a reciclase de envases lixeiros, non reducila, e trasladar esta rebaixa ao recibo de veciñanza. Pois ben, a bonificación sobre o canon, materializada en anos pasados, foi posible precisamente porque a empresa pública, grazas a unha boa xestión, e non, como di vostede, negativa ou mala dende o ano 2010, deberían mirar a hemeroteca cando vostedes, como sempre, se opuxeron á construción de Sogama. Pois aquí o que falaba, que dende o ano 2019-2022 a bonificación foi do 10% e no 2023 ascendeu ao 15%. Supeditándoa a implantación do contenedor marrón nos concellos con poboación superior a 2.000 habitantes. Tamén se lle esqueceu falar deste dato. Polo tanto, sendo suficiente no resto con adoptar un sistema de compostaxe doméstica ou comunitaria, estas bonificacións, sumadas a unha rebaixa adicional do 5% para todos os concellos en 2022, permitiu un aforro aos concellos e, polo tanto, aos galegos de máis de 20 millóns de euros. Os bons resultados dos últimos anos propiciaron que a empresa cometese investimentos por importes superiores aos 100 millóns de euros, optimizando deste xeito o servicio prestado á cidadanía. A aportación da Xunta de 12 euros tonelada a través dun fondo de cooperación adicional, se lle esqueceu dicir que será un fondo de cooperación adicional, garantirá que o canon se manteña en 2024 nunha media de 66 euros tonelada. O que se suprime é a bonificación do 15%, porque as circunstancias económicas de Sogama, por mor de decisións adotadas polo goberno do señor Sánchez, iba a dicir doctor, son outras ben distintas, coa particularidade de que o prazo límite establecido pola legislación europea para implantar a recollida diferenciada da materia orgánica concluiu o 31 de decembro de 2023. Cos mesmos problemas para a súa datación, seguro que en Gondomar e Cerdedo Cotobade. No 2014, o canon de Sogama situouse en 74,64 euros tonelada. 74,64 euros tonelada. E no 2023, en 66 euros tonelada. É dicir, nun período de 10 anos non só non subiu, senón que disminuiu en 8,64 euros tonelada. E isto male evolución interanual do IPC do máis do 21%. Non obstante, o problema non reside únicamente nos impostos ao vertido e incineración contemplados na Lei 7/2022, que supuxeron un impacto económico para Sogama en 2023 de 9,1 millóns de euros, sendo asumido pola empresa cos seus propios recursos e sen repercutilo aos concellos, senón tamén noutras medidas adotadas a mediados dese mesmo ano que consistiron en suprimir a retribución ao investimento da planta termoeléctrica, comprometida ata o ano 26, momento no que cumpliría a súa vida útil, a redución da retribución á explotación da planta de coxeneración e a recuperación do imposto eléctrico do 7%. Todo isto supuxo un desequilibrio económico para a sociedade de 21,9 millóns de euros, pasado ano e a pérdidas económicas de 18 millóns de euros. Se ben o PSOE e Bloque escúdanse na obligatoriedade de instaurar os impostos sobre vertido e incineración no marco da transposición dunha directiva europea, deben saber que non o din, que 5 países europeos non implantaron o imposto ao vertedoiro e 18 non implantaron o da valorización enerxética. O Estado español podía pedir unha moratoria, como fixeron outros, pero o afán recaudatorio do goberno de España para pagar os caprichos dos independentistas cataláns non ten límites, valéndolles incluso para sacar proveito dun servicio tan básico para a saúde dos cidadáns como a xestión dos residuos. Polo tanto, a Xunta e Sogama son as únicas entidades que están a axudar aos concellos na recollida diferenciada da materia orgánica. Pois son os entes locais, xa remato, presidente. Son os entes locais os que teñen as competencias en materia de residuos. Rematei, presidente. Moitas grazas, señor Cubela. Ten a palabra de novo. Grazas, voceiro. Vamos a deixar os argumentarios atrás, porque senón nos dá tempo a leer o que nos poñen. E vamos a falar de alcalde a alcalde. Mira, ou mire, isto ao final é moi sencillo. Todo isto ten truco, evidentemente, se iso só sabemos uns e outros. E non vou entrar en esos dites e direites e cruce de palabras, de argumentarios, pero vou a decir unha cousa que me vai a entender perfectamente. A mellor o que temos que pensar e do que temos que falar é de cambiar o modelo de xestión, de reciclaxe, etcétera. Porque, desde logo, nadie quita que o modelo que temos actualmente en Galicia é arcaico, obsoleto e cheo de trampas e trucos.
Mire, esa gama, ao final, non perde cartos. Quedou máis que acreditado que ten beneficios. Polo tanto, o demais son excusas. Ao final, quien acaba sempre pagando o pato sempre son os concellos, que son os irmáns pobres das administracións, como vostede sabe. E isto, o que teñen que facer, e a mellor había que empezar por aí, é cambiar o modelo que temos existente. Pero por parte da Diputación, xa que estamos en este plenario, tamén ten moito que decir, porque a Diputación anterior apostou xustamente por un modelo distinto de reciclaxe, de composteiros unitarios, composteiros comunitarios, mestres composteiros, etc., etc., etc. E iso é a maneira de aforrar en Sogama. Todo o que non vai ao contenedor, ao final non vai a Sogama. ¿Verdad? Pero, bueno, hai que decir que vostedes cambiaron este modelo. Este modelo non é o modelo desta Diputación. E é normal que non sea o modelo desta Diputación, porque despois do que escoitamos aquí decir, non pode ser. E ao final, ustedes, por moito que sexan alcaldes e que teñan que defender os intereses dos seus veciños, atenden máis ás directrices que vos marcan o partido desde arriba. E van a votar en contra desta moción, como votaron do canon da auga, etc., etc., etc. Os alcaldes, a verdade que teñen que votar en contra desto atendendo ás directrices do seu partido, do fondo, eu sei que están pensando e que dicen que razón teis, pero bueno, a política é así. Pois nada, sigamos con este modelo arcaico, sigamos con este modelo que ao final non nos leva a ningún sitio, sigamos escribindo chorros de tinta en papeles como da propia lei da Xunta, onde se falaba da creación de 11 plantas para as cales, bueno, se iba a facer unha política de proximidade, e únicamente ao final temos tres, a de Cervo, a de Verín e a de Vilanova, e esta última é a única que funciona. Polo tanto, collamos unha monda de plátano en Gondomar, elevémosla de paseo por todo Galicia, paguemos autostrada, paguemos, asumiremos a contaminación que todo eso conleva, e ao final é un sume, sigue. E por aí é por onde temos que empezar, señor Cubela, señor presidente, cambiando as políticas medioambientais, e desde logo desde a Diputación podían facer vostedes moito máis do que están facendo, solo conseguir o modelo que había xa casi nos dábamos por satisfeitos. Cambien, cambien. Rematou o seu tempo. Grazas. Ten a palabra don César Mosquera. Gracias, señor presidente. A verdade é que non pensaba intervir neste punto, aplicando aquel principio de non me fagas falar. Porque, en fin, se din moitas cousas que a súa precisión, cando menos, é discutible. Solamente quero facer un apunte. Tanto a lei 22/2011 como a lei 7/2022, que se invocou esta última varias veces aquí, din as cousas, din moitas cousas. Vale. Unha delas, por exemplo, é que os concellos implantarán unha taxa económica, exactamente unha taxa, unha prestación patrimonial de carácter público, non? Diferenciada, non deficitaria, é que responda ao que produce cada un. Se empezáramos por aí, igual este debate non tiña, cambiaba totalmente a dinámica, porque cai no fondo é que a maioría dos concellos teñen un déficit co servicio absolutamente extraordinario. Segunda cuestión, aquí nos di o señor Cubela que este é para financiar non sabe que. Non, o canon, que eu sepa, é para adicalo a millora do sistema. Creo que non vai ir ao Estado, vai non xestionar a Xunta, etc., etc. Non? E terceira e última cuestión, que saleu aquí e demais. O señor Louzán intentou que os concellos delegaran na Diputación a xestión dos residuos, cun fracaso estrepitoso, cunha oposición frontal de casi todos, de todos, prácticamente. Alguns aceptaron porque non tiña máis remedio, pero oposición. Cando tuven esa responsabilidade como vicepresidente, ofrecínlle a todos os concellos que se podía xestionar desde a Diputación. Estou agardando que o primeiro veña, agora teria que ir falar con que non leve, non? Sería co diputado que o leve, pero estou agardando. Estamos agardando. Bueno,
Entonces, hai unha situación na que me parece que non somos conscientes do que sucede. O Estado delegou nas comunidades autónomas, a lei da Xunta, a 6.21, creo que é, delegou nos concellos. O sea, cando veño o paquete, cando veño o barrazo, vai vir aos concellos. Vai ser repartido entre os concellos. Así está na arquitectura legal. Seguimos todos escapando do asunto. Vale. Vaya rematando. Vamos a votar a favor. Vale. Procedemos á votación deste punto número 10, moción do Grupo Provincial Socialista relativa ao mantemento e bonificación do canon imposto aos concellos galegos adscrito a Sogama. Votos a favor. Abstencións. Asteste. No, pero dixen abstención, levantaxe a man, por eso... Vale. Sí, a favor, todos. Votos en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego sobre a necesidade de converter ao Teatro Cinefraga nun espazo cultural público na cidade de Vigo. Ten a palabra María Rodríguez Pumar. Buen día. Como saben, o Teatro Cinefraga forma parte da memoria cultural de as viguesas e vigueses desde o ano 48, que se inaugurou até o 2001, en que fecha súas portas, foron moitas as xeracións que pasaron polas súas butacas. O 30 de xuño de 2001, a antiga Caixa Galicia adquire ese teatro para convertelo dentro da súa obra social nun edificio de uso cultural e comeza unha reforma que queda paralizada en agosto de 2011. Vigo, das cidades do seu tamaño dentro do Estado español, a única que non conta con ningún teatro público para além da existencia de diferentes auditorios, que non son teatros, o que impide atender as necesidades e deixa afanado o desenvolvemento de un tecido cultural vigués moi vizoso. Compre, neste sentido, destacarmos o enorme potencial das artes escénicas na cidade e tamén que a sede da Escola Superior de Arte Dramática de Galiza tamén estea en Vigo. Até a actualidade, nen Xunta, nen Deputación, nen tampouco o Concello de Vigo, teñen despregado medidas e políticas efectivas para atender esas necesidades e permitir referenciar Vigo no ámbito escénico. De tal maneira que as profesionais da cultura, artistas e demais axentes padecen un continuado abandono, véndose na obriga de procurar recursos propios ou privados ou mesmo de marchar da cidade para poderen desenvolver plenamente os seus proxectos pola ausencia de políticas culturais públicas. En relación ao Teatro Cinefraga, que constitúe unha peza patrimonial de valor monumental e que, como xa se sinalou, foi históricamente un grande referente cultural da cidade, dende o Bloque Nacionalista Galego sempre temos ou tratemos demandado con anterioridade poñer fin ao actual abandono para converter nun grande teatro público ao servizo do tecido social, cultural da cidade e do conxunto do noso país e para o desfrute da veciñanza, unha iniciativa que non foi recollida en ningún caso por ninguna administración. Non foi até a campaña electoral das pasadas eleccións galegas, o 28 de febreiro, que, cando por un lado o Partido Popular dende a Deputación e a Xunta e por outro o PSOE desde o Goberno Municipal amosaron a súa repentina disposición a adquiriren o Teatro Fraga. Vemos, pois, como unha iniciativa que debería basearse na sinerxia, na suma de esforzos, acaba encadrada, novamente tamén, primeiro nunha competencia de claro carácter electoralista e agora como un novo episodio na permanente lea partidista que alenta o confronto institucional. A decisión da Xunta e máis da Deputación de compraren conxuntamente por un importe de 9,3 millóns de euros o Teatro Fraga constitúe un claro exemplo de mala xestión que pretende dilapidar recursos de todos e todas para repagar por unha dotación cultural que foi financiada xa con inxente diñeiro público no rescate da privatizada e expatriada a banca que, lembremos, recibiu 9.000 millóns de euros de rescate para despois ser adquirida polos seus actuais propietarios por apenas 1.000 millóns de euros. Investimento que foi, ademais, rapidamente amortizado cos lucros derivados da entidade financiera en menos de 2 exercicios.
foi pois o proceso de bancarización, de privatización e de desgalegización da entidade resultante da fusión das caixas galegas impulsado con entusiasmo, por certo, polo Partido Popular dende os gobernos tanto galego como español, o dictado da Troika, o que privou a Vigo de poder contar co Teatro Fraga como un activo sociocultural de primeiro nivel. Un verdadeiro espolio que agora a Xunta e a Diputación queren recompensar con diñeiro de todas e todas despois de que a banca veña de obter nada máis e nada menos que no primeiro trimestre deste ano 158 millóns de euros de beneficio, incrementando aínda as súas ganancias nun 50% respecto do ano anterior. É por iso que desde o BNG acreditamos en que o que se deberá facer dende a Xunta é liderar en cooperación leal con outras administracións, Deputación, Concello de Vigo, singularmente, o proceso que permita retornar ao uso público social o Teatro Fraga sen custe algún para o erario público a través da constitución dun consorcio público-privado para a cesión da propiedade ou no mínimo para a súa xestión de maneira gratuita. Ademais de ter que contar necesariamente co tecido cultural vigués para desenvolver un proxecto realmente interesante que se quedea un deseño dun espazo moderno e dinámico que converta a ese centro nun centro de creación, de producción e exhibición para a cidade. Ben, vou aos acordos, instar a Xunta de Galiza a promover en cooperación co Concello de Vigo e a Deputación de Pontevedra a constitución dese consorcio público-privado ou calquera outra fórmula que permita a cesión ou propiedade, no mínimo, a cesión tamén do uso do Cine Fraga de maneira gratuita e establecer o diálogo co tecido cultural vigués para darlle o contido a ese espazo. Grazas. Moitas grazas. Se por parte do Grupo Socialista ten a palabra dona Nuria Rodríguez. Moitas grazas, presidente. Bos días a todas e todos. Desde este grupo provincial tenemos que por en disposición que a moción que presenta o bloque parecemos algo incompleta. Algo incompleta porque sí que estamos de acordo cos cidadáns de Pontevedra, nos sentimos estafados por ter que facer unha recompra dunha das nosas ollas patrimoniais, ¿no?, que representan a historia cultural, social e tamén empresarial da nosa provincia e tamén, como non, tamén da Comunidade Autónoma de Galicia. Creo que ningún galego se quedou de algunha das eracións pasadas sen pasar por Teatro Cine Fraga. Tamén estamos de acordo que a nosa identidade como cidade de Vigo, é polo que podemos colocalo como referencia na nosa historia, verdade? Moitos dos recordos e vivencias máis importantes dos vigueses e viguesas de varias eracións, como lles decía, pois están ligados a este edificio. Tamén queremos manifestar que o carácter empresarial que do seu fundador pois está implicado tamén no ADN de todo o tecido empresarial. Sabemos que dende fai 23 anos a situación de abandono foi un constante. Isto todo este cerre nos provocou nostalgia e incomprensión, non? Polo que fixo Caixa Galicia nese momento. Que despois tamén vivimos a fusión coa nosa Caixa de Aforros de Vigo, que naquel momento estaba totalmente saneada, que agora mesmo poderíamos tela todos os pontevedreses en funcionamento, non? Naquel intento claro, desesperado, de salvar o insalvable por parte do goberno de Feijó. Un dos moitos sacrificios, como vemos agora mesmo tamén, que temos que aturar os cidadáns de Vigo de toda a provincia e que se entenzón a Casa de Aforros de todos os pontevedreses a verse intervida polas malas xestións de Caixa Galicia e tamén do goberno de Feijón. E así, despois de rescatar esta fusión abocada a ruína con 9.000 millóns de euros, se di pronto, verdad, de 9.000 millóns de euros, poderíamos ter calquera na imaginación o que supón en pesetas. Este goberno provincial, por orden dos seus xefes de Santiago, paga por segunda vez o Teatro Fraga, cando habíamos pagado xa todos os galegos 9.000 millóns de euros. Miren, este paripé de firma de convenio escenificado o pasado venres non é máis que a firma da tomadura de pelo por parte da Xunta de Galicia de pagar, como lles dicía, dobre por algo que xa era noso.
Miren, dende o Goberno de Vigo podemos transmitir, ¿no?, que no que participamos neste grupo parlamentario, que fuimos totalmente respetuosos e pacientes co tempo que pidió o novo seu propietario, a banca. Por propia iniciativa nos transmiten que están a estudiar o destino dos últimos usos deste referente arquitectónico e cultural, quero repetir, para toda a provincia, xa que descartan a utilidade no seu momento de prevista, porque xa dispoñen do Teatro García Barbón. Tamén despois nos comunican que a súa segunda idea de transformar na universidade, que tampouco era lugar aceitado, como tamén les comunicamos nos, llevou a repetir que fomos moi respetuosos e pacientes coas necesidades de tempo que solicitou a banca. Pero cal foi a decisión final? Facer negocio do patrimonio de todos os galegos. Este negocio, transacción económica ou operación encuberta, como confirma o señor Botas, non? Nesta foto que temos aquí, que se leu a pasada semana, non? Que contento estaría eu, que son empresaria e autónoma, nesta venda, sen ni tasación por parte da Diputación e da Xunta, e que sonreinte, verdad? Desfacéndose do Teatro Fraga, que para eles era unha situación incómoda. Pois é iso mesmo, esta que contradice todo isto totalmente a nosa opinión manifestada xa no ano 2007 de doazón do Teatro Fraga a nosa cidade. Esta compra realizada ás costas da cidade de Vigo mostra o claro camiño seguido actuando a contra dos intereses de todos os pontevedreses e pontevedresas, empregando 9,3 millóns de euros dos galegos en beneficio de intereses particulares, de intereses de a banca. E fíxense, se son os curantistas, no que rodea a esta operación, que nin siquera cumpren coa lei de transparencia. Quero recordarlle ao señor presidente que a lei de transparencia lles obriga a facilitar a este grupo toda a información solicitada á presidencia e que nin siquera tiveron a decencia de responder que teñen que ocultar sobre a tasación do Teatro Fraga, o que lle preguntamos fai varias semanas. É polo que esta moción rematou do bloque... Rematou o seu tempo, fai un chisco xa. Sí, disculpe, solo quero dicir que presentamos unha emenda, se a solicita, se a o bloque acepta, pois votaremos a favor. Vale. Gracias. Moitas gracias. Ten a palabra doña Luisa Sánchez, por parte do Grupo Provincial do Partido Popular. Buenos días de nuevo, presidente, y a todas y a todos. Como bien dice la señora Rodríguez Pumar, el Teatro Cinefraga constituye una pieza patrimonial de valor monumental y fue históricamente un referente cultural de la ciudad de Vigo. También dice que desde el Bloque Nacionalista Galego, desde hace mucho tiempo, habían demandado poner fin a su actual situación de abandono y convertirlo en un gran teatro público y que ninguna administración hizo caso de tal iniciativa. Bien, pues no entendemos esta moción por dos motivos. El primero, porque lo que están diciendo es lo que ha sucedido precisamente ahora. La Xunta de Galicia ha liderado el proceso para devolver el uso público al Teatro Fraga en cooperación leal con esta Diputación de Pontevedra. Y las dos administraciones están trabajando en un plan de usos de la mano de todos los agentes culturales. La Diputación de Pontevedra ha participado en la adquisición de este teatro para disfrute de las vecinas y vecinos de Vigo, de Galicia y del resto de España, por supuesto. Y en segundo lugar, tampoco estamos de acuerdo, tal y como ha dicho el señor Mosquera, porque ustedes han sido los que han traído aquí las guerras de Vigo. Es más, su moción es exactamente igual a la que se presentó en el Pleno Extraordinario el otro día en Vigo. ¿Qué es lo que está sucediendo aquí realmente? Pues el objetivo real de esta moción no es pedir una donación inviable o un convenio irrealizable. Lo que quieren es que Vigo no recupere el Teatro Fraga de la mano de la Xunta de Galicia y de la Diputación de Pontevedra. Alfonso Rueda, a mediados de febrero, hizo su promesa de comprar el Fraga en el caso de ganar las elecciones y de hacerlo conjuntamente con la Diputación de Pontevedra. Bueno, pues desde entonces han pasado 4 plenos ordinarios, 2 extraordinarios, 8 mociones del Partido Socialista y ninguna del Bloque Nacionalista Galego, ninguna de ellas dedicadas a este asunto. Así que pensamos que si tanto les preocupaba el Teatro Fraga, lo lógico y normal hubiera sido debatirlo antes.
tuvieron oportunidades para traer esta moción cuando aún tenían tiempo, pero lo dejaron pasar. Así que esto no resulta nada creíble. Esto es puro teatro. Y por eso presentan esta moción, solamente para tratar de ganar la batalla del relato, haciendo creer falsamente que otra alternativa a la compra es viable. Ustedes, PSOE y BNG, BNG y PSOE, han sido socios durante 8 años en esta Diputación de Pontevedra. ¿No se les ha ocurrido recuperar el Fraga para la ciudad en colaboración con el Concello? Al BNG no se le ocurrió porque estaba negociando desde el Concello de Pontevedra el pago de casi 4 millones de euros a la Iglesia para hacerse con el convento de las Clarisas, que ha terminado también en esta diputación para poder ser restaurado. Y al PSOE tampoco se le ocurrió porque el señor Caballero, presidente de la zona franca, estaba enfrascado en la compra de Abanca por 12 millones de euros del edificio antiguo de informática situado en la calle López Mora. A ninguno de los dos, ni Bloque ni PSOE, hablaron en esas dos operaciones de compra, ni de cesión, ni de convenio público-privado, ni de cooperación institucional, ni metieron en el guiso al Gobierno central. Coherencia, señores, coherencia. No digan una cosa y hagan otra. ¿Cuál es la diferencia ahora? Pues que ustedes dejaron que el Fraga continuase abandonado 25 años, mientras ahora se recupera un teatro público con el objetivo de convertirlo en símbolo de cultura. En eso se están invirtiendo los recursos públicos, señores del PSOE y del BNG. No en repagos, no, en recuperar la historia de la ciudad de Vigo y en recuperar un espacio cultural para ponerlo a disposición de los vigueses y de los gallegos, mientras otros dejaron que se desvaneciese o gastaron el dinero en comprar edificios con los que no sabían qué hacer. Señora Rodríguez, sabe que le tengo mucho aprecio, pero usted está hablando aquí por boca de su alcalde, el señor Caballero, y ya sabemos todo que él prefiere que no se abra el Teatro Fraga antes que no ser el protagonista en la fotografía. Lo habitual del señor Caballero, o yo o nadie. Lo de la cesión, como digo, es solo una excusa. Abel Caballero le pidió al presidente Rueda entrar a formar parte de la compra del Fraga. Llegó tarde. Y por ese motivo hay que torpedear este acuerdo. El pasado viernes fue realmente un día importante para la ciudad de Vigo y para el mundo de la cultura con la adquisición del Fraga. Qué pena que no se sumen a esa alegría. Depende de ustedes. Depende de ustedes que este sea un proyecto de todas y de todos, para todas y para todos. Muchas gracias, Luisa. Tenga palabra. Tenga palabra María Manuela Rodríguez Pumar. Vale. Ben, por un lado, decirlle ao Grupo Provincial do PSOE que non imos admitir a emenda, porque, bueno, a emenda vai na mesma dirección, ten os mesmos acordos que a proposta que levaba o PSOE ao Pleno Extraordinario do pasado venres. Non concordábamos daquela, non concordábamos hoxe. A fórmula que propón entendemos que limita, na nosa ten moita máis posibilidades, tanto dende o punto de vista de que non peche ninguna fórmula posible para adquisición gratuita do teatro por parte pública, sino que ademais tamén limita o seu contido e tampouco ten en conta o tecido cultural da cidade nas súas propostas para logo facer esa proxecto de uso deste teatro. En canto ao que agora nos contestaban por parte do Goberno a señora Sánchez, primeiro, decirle que quen leva na Xunta desde o 2009 é o Partido Popular e tampouco se acordou ata agora. Quero dicir, realmente, quen tuvo a posibilidade, porque nos acreditamos que debe ser a Xunta. Vostede dice que non, e precisamente a nosa moción que di é que a Xunta que debe pilotar o proceso da adquisición. Creemos ademais, e así o facemos, o expresamos, que o consorcio público-privado sería a fórmula seguramente máis interesante, no sentido de que, como antes ademais se fixo notar na intervención por parte do portavoz deste grupo, no que a modificación orzamentaria se refire, non só se compra o teatro e já está, logo hai un mantemento, hai que darlle continuidade á reforma e hai que darlle contido, e iso non vai ser precisamente fácil, e para a administración pública
pública, seguramente sería un custe engadido incluso mayor difícil de soportar. Por tanto, entendemos que hay otras fórmulas que mayor, dan mayor capacidad de financiera a xestión dese espacio. E, dende logo, que non é certo que non queramos que a Xunta, estamos dicindo que a Xunta debe pilotar. E entendemos, para nós, o goberno galego é o goberno galego, é o goberno do noso país. Quien esté ali, pois, é circunstancial e resultado de unhas eleccións. En este caso, vostedes levan desde 2009 e tampouco tiveron ninguna proposta até que empezou a guerra entre uns e outros. A respecto tamén da compra, decir que entendemos que a compra non está efectivizada, o documento foi un documento que non deixa de ser máis que unha declaración de intencións, un paripé tamén para salir no día en que iba a haber un pleno en Vigo no que se debatía sobre este tema e nesa liorta que teñen entre PP e PSOE para uns ocultar os outros ou tratar de opacar uns a noticia dos outros. Pero entendemos que aínda hai tempo e, por certo, tamén foi non guardar as formas, porque vostedes asinan un convenio de compra cando a liberación dos fondos para mercalo aínda non estaba feito, que se fallose unha semana remato lista. Evidentemente, xa sei que teñen María vostedes Manuela. A súa a maioría absoluta para aprobala, pero debían cando menos guardar as formas remato, a ter efectivamente os fondos asegurados para poder... Moitas gracias. Tenga a palabra. Tenga a palabra a dona Nuria Rodríguez Rodríguez. Presidente. Bueno, solo quería aclarar unhas cousas á señora Luisa, que tamén eu lle teño moito cariño no pouco tempo que nos coñecemos, pois me parece unha persoa extraordinaria, a pesar de ser do PP, claro. Lle quero decir primeiro que somos respetuosos con a actividade privada, por eso nos parece que comparar o edificio local de López Mora, que forma parte dunha actividade privada, non é comparable co Cine Fraga. Non, este foi o mesmo argumento que mostraron en Vigo, no Premio Sanitario que organizamos o pasado venres desde o Grupo Socialista, e creemos que non é comparable o Fraga. O edificio que existe no López Mora, pois, creo que ningún de aquí o coñece casi, en cambio Fraga, sí, o noso representante, no? A nivel arquitectónico e cultural. E despois decirlle que me parece que dicir que estou aquí ás órdenes do alcalde de Vigo, eu creo que non se mostra un especial respeto tampouco sen contar co Concello de Vigo. Agora o alcalde Abel Caballero, pero seguramente dentro de 20 anos poderá cambiar o alcalde de Vigo e pasarán a lo mejor a ser vostedes, non? Pero como seguir mantendo unha burbuxa en todas as cousas que lle mandan desde Santiago con relación a Vigo, como van a facer calquer tipo de programa sen saber o que se está facendo nos auditorios municipais, non? Tenemos o auditorio agora mesmo que non existía hace 23 anos, que o Mar de Vigo, que xa ten 1.600 butacas. Non cree que un modelo de cooperación sería moito máis exitoso que un modelo de exclusión, como están a facer nesta foto na que a vostede, a representante de Vigo, as dous representantes mulleres, non? Todo homes, e aquí na esquiniña estamos as dúas de Vigo, non? Cree que esta foto representativa de todas as administracións públicas que estamos a funcionar en Vigo? Vostede debe de verdade cree que esta foto representativa, ella repito, foi un roubo a recompra, porque xa pagamos con 9.000 euros Caixa Galicia, que tivemos que rescatar e renunciar a nosa Caixa de Aforros de Vigo, aquela que estaba totalmente saneada, que o goberno de Feijóo obligou a fusionarse coa Caixa arruinada do norte de Galicia. Moitas grazas. Grazas, Nuria. Ten a palabra dona María Luisa. Bueno, usted habla de respeto hacia el Concello de Vigo. Y nosotros lo que decimos es que respeten la decisión de la población gallega que confió en el Partido Popular para gobernar la Xunta y la Diputación. Se trata de una operación histórica que desmonta el discurso victimista y de confrontación que las viguesas y los vigueses llevan años soportando y que provoca perjuicios para la ciudad. Esto lo que demuestra es que las dos instituciones, tanto Xunta como Diputación de Pontevedra, están comprometidas con Vigo y eso es lo que deberíamos tener en cuenta. En cuanto a la fotografía, que estemos ahí en el lado derecho, bueno, estamos representados. Hay otras veces que en Castrelo sale una sola persona y no está representado absolutamente nadie más que esa única persona. Bueno, muchas gracias. No sé si o turno
de peche de intervención. Ten a palabra María Manuela Rodríguez Pumar, do Bloque Nacionalista. Ben, pois para pechar este turno, eu instar ao Goberno da Deputación e por extensión que lle trasladen tamén ao Goberno da Xunta a que reconsideren a operación. Creemos que, de logo, non hai nada escrito aínda respecto desa compra. Creemos que dilapidar os fondos dos galegos e galegas, entendemos que repagar por o teatro cando xa se rescatou sobradamente a entidade financiera banca dilapidar fondos e non dedicalos a outros menesteres que, ademais, como salen de remanente de tesourería, poderían seguramente adicarse a ese plan de cooperación, a ese plan de mellora das vías que pertenecen á Deputación, que foi recortado grandemente no orzamento vixente. En todo caso, seguimos dicindo que entendemos que sería mellor a cooperación e non a confrontación, que é evidente que aquí vimos cada vez que vimos a unha reunión deste plenario, e que estaría moito mellor que se fixera de forma moito máis colaborativa, non? En todo caso, nos entendemos que esa compra non é aceitada, que se, como decíamos, se dilapidan os fondos, que entendemos que, ademais, deixa fora a posibilidade de poñer en común co tecido cultural da cidade, e non só, de todo o país, e que é necesario, certo, e aí non coincidimos por iso coa emenda que facía o Partido Socialista, un teatro desas dimensións para que realmente o tecido cultural vigués poida representar as grandes obras nun teatro de verdade, que ademais debería eso ser público de outro xeito. Nada máis, instamos a que reconsideren e obviamente pedimos o voto a prol para a nosa moción. Gracias. Moitas grazas. Nada, simplemente antes de entrar a votación, señor Mosquera, dicía este ao inicio deste pleno, palabras textuais, traer as guerras de Vigo é un error. Esta moción presentou un novo Bloque Nacionalista Galego. Iso dixo este no inicio deste pleno, nun orden de... simplemente... Non fixe ningún análise. Simplemente tomei como miñas... A ver... Simplemente tomei como miñas as palabras que dixo o seu voceiro. Ao inicio deste pleno, palabras textuais, traer as guerras de Vigo é un error. Non teño máis nada que dicir ao respecto. Logo, si uns matices en canto ao que decía a diputada do Grupo Socialista, que empregaba unha terminoloxía que, bueno, pois traigo a colación nun contexto que é aplicable ao momento no que un ente que todo o mundo coñece, adquire o antigo Centro de Informática de Caixa Nova por 12,3 millóns de euros á banca. Falaba vostede que aquí había moitos estafados, os galegos estafados por facer unha recompra. Xa me dirá a min vostede que non son os estafados por pagar 12,3 millóns polo antigo Centro de Informática de Caixa Nova no ano 2020 e que todavía hoxe está pechado a cal e canto. Firma da tomadura de pelo. A ver a quen se lle tomou o pelo cando se pagaron 12,3 millóns de euros polo antigo Centro de Informática de Caixa Nova, dígase a banca. Falaba de facer negocio con todo o patrimonio de todos os galegos. A ver quen fixo negocio pagando 12,3 millóns de euros polo antigo Centro de Informática de Caixa Nova. E seguramente que cando foi a compra por esa cantidade importante, tampouco non celebraron no Concello de Vigo ningún pleno extraordinario, nin nada ao sentido. Vamos a proceder entón á votación desta moción número 11, moción do Grupo Orde do Día número 11, moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego sobre a necesidade de converter ao Teatro Cine Fraga nun espazo cultural público na cidade de Vigo. Votos a favor, abstencións, en contra, queda rexeitado por unha maioría de 14 votos. Punto número 12, asuntos de fora do orde do día, non hai.
Pasamos entón á parte de información e control, número 13, dar conta do informe de intervención do período medio de pago a proveedores correspondente ao mes de xuño de 2024. Punto número 14, dar conta do informe de intervención sobre o cumprimento durante o segundo trimestre de 2024 dos prazos de pago de obrigas en relación co disposto na Lei 3/2004, pola que se establecen medidas de loita contra a morosidade nas operacións comerciais. Punto número 15, dar conta das resolucións presidenciais. Punto número 16, rogos e preguntas. Non sei se hai alguna ao respecto. No, a ver, do Grupo Socialista pedísteme dous a palabra. Elle un punto para formular preguntas. Nada de introduccións, nin antecedentes, preguntas directas. Ten a palabra a voceira dona Ana Laura Iglesias. Sí, gracias, presidente. Que explicación dá este goberno a que o pasado 14 de xullo, durante a entrega de agasallos dos homenaseados pola Comisión de Festas de Alcabre, os detalles da Deputación de Pontevedra foron entregados por un militante do Partido Popular que non ten ninguna relación con esta institución? Alguna pregunta máis? Ten a palabra Gregorio Agís. Sí, a Deputada de Infraestructura, si teñen alguna previsión de reforzar a señalización horizontal, porque estamos recibindo moitas queixas de que en algúns viais da Diputación a señalización horizontal está borrada. Entón, queríamos saber se teñen alguna previsión, porque, bueno, creemos que sería interesante abordala. Vale, grazas. Última pregunta de Paco Ferreira, do Grupo Socialista. Grazas, presidente. Mire, en relación á pregunta que lle fixen do pleno anterior, que hoxe recibín resposta, ten vostede, pregunto. Cale a pregunta? Iso iba. Vale, pero é que non hai... Abra paréntese e peche. Bueno, tranquilidade. No, pero mire, non é unha norma da casa que impuxeran os que están actualmente no goberno. Iba a eso. Iba a eso, iba a eso. Iba a eso. Bueno, señor Paco, ten a pregunta concreta, por favor. En relación á contestación que recibín hoxe, para que sepa de que lle falo, ten vostede probas de tales infames acusacións á voceira deste grupo socialista? Grazas. Por parte do Bloque Nacionalista? Eu creo que están todas contestadas. Non? Bueno, se falta algún é por un... Recoñezo, pode ser por un despiste, non é de xeito voluntario, senón se contesta. Gustará máis ou menos a resposta, pero contestas. Bueno, moitas grazas, agradezco o tono cordial desta sesión e quedamos emprazados para o mes de setembro.